Bueno, pues a ver que encontramos aquí. Pois a ver que che gusta. Bueno, vos aconsellademe ben, Home, a ver, eu vou te aconsellar que te guíes un poquinho por mí. A opinión de unha nai é moi importante, eu creo, sí. E máis cando paga. Sí, pero por os meus gustos. Home, sí, sempre. Que o que apoio son eu. Eso é certo. A ver en que te podo axudar, porque sabes que os gustos nosos... A ti sonríes xa está. Eva e Yolanda, pois lévanse como son irmás, como perro e gato. Eva e máis eu somos moi diferentes. Moi diferentes. Non nos parecemos en nada, eu penso. E que vas levar nos pés, sabes? Tenis. Con brillos. En serio? Está ben, está ben. Ai, os brillos. Bueno. Sí, a ver, Eva é brilli. E Yolanda é máis sinxela, máis todo liso. Hola, Que chaler. que tal? Hola. Podo axudar? Pois mira, viñamos buscando un vestido de noiva. Moi ben, eres tía, non? Sí. Vamos alá, a ver se podo axudar. Veña, pasa. Gracias. Veña, pasade, por favor. Pasa este Aquí? probador. Xa vamos collendo as cousas que eleximos e vamos a ver se encontramos traxe. Estás nerviosa? Sí. Vamos a intentar que todo vaya ben e que saias daqui co teu vestido perfecto. Vale, gracias. Veña. Hasta ahora, Eva. Estás, Eva. Xa vou. Carai. Quédame cuidado que o pisas, Ai, che bonito, Es que eu as flores, tío... O brillo justame, pero as flores... Eu creo que ti brilli, sí, pero flores non, A ver, o brilli estaba moi ben, pero Eva as flores como que non lle gustan, non? A min as flores no vestido non me gustan pa casar, porque é como se fora unha hada, e ese día non quero sentirme unha hada. A ver, que? Que va, isto non é o que tiña pensado ni de coña. Parece que adelgazaches aquí. Dos nervios, juro. Eu non sei, pero... Fisal, pero a mí non me gusta. Vamos a ir a enseñar a Yolanda. A ver, a mí a verdad que non, como eso non se deixo ir, Ai, non, me gusta la liña. E Yolanda, Que va, gustame máis largos dos pés, eso. A ver, o de largo sí que este queda como... Estes que se levan agora tipo midi, así algo cortiño, pero bueno. Vas me dicir que che gusta? No, gusta, para ela non, pero o vestido non é feo. Non che gustaba a manguiña así? Así por aquí, así. sí, home, non descarto nada. Eu non descarto nada. Gusta máis o outro. Enseña máis, gustame máis. Bueno, ala vou, Ui, que diferente. Sí. Bueno, pero gústame. A forma arriba, a min. Sí, sobre todo o peito, sí. É o que máis... Solo me gusta isto. A min tamén. A Eva eu creo que lle quedan mellor os vestidos non tan entallados. Temos isto aquí tamén, mira, para probar. Xa ven esta co encaxe. Podemos meter algo así máis larguinho. No, isto gustame aquí. Axúdame. Así. Ai. A ver, gusta chover aquí? Queres levar velo? Ai, sí. Sí, nunca o dixeches. Se poidera levaba o doble. Bueno, a verdade que a mí, de todos, non vi ningún para ti. Non houve moita sorte co vestido de novia de momento, non? Bien cunha noiva, cando se proba o seu vestido, saben que é o seu vestido e eu con eses non o sentín. E por que non probades os vestidos que estabades mirando? Sí. Que ves está con un pantalón. Chicas, estades? Eu sí. Pois veña. Sí. Que tal? Gustaba máis rojo, polo pelo. Pero o vestido moi bonito, Co vestido de invitada, a verdad que o probei gustoume bastante, O color, bueno. Que? Non che gusta? Non me convence de todo. Así o corto un pouco sí, pero... É moi bonito, Que eu tamén quero ver. Pois hai, así vémoste. Esa. Madre mía. Cuerpito, cuerpito. A mí o de Yolanda me encantou. O de Yolanda a mí flipame. Estás moi guapa, me gusta moito, A mí gustas ti máis,
A verdade que Moi bonito. como che queda o core. O corte, sí, o corte, a verdade que é precioso. Ainda que, bueno, eu para o vestido teño preparada unha sorpresa. A ver, desfilar un pouco. Toma, gustache. A verdad que lle queda bonito, eh? Sí, ó. Brilla máis que o meu futuro, a verdade. A modo. Home. Oye, pues estou pensando eu que vamos ir guapísimos, Porque vaya tres tan guapas. Mira.